manches un poco. O libro sétimo, Las reliquias de la muerte. Snape, porque parece todo hasta o sétimo ano, como se fora o espía para Voldemort. Pero ao final, el máis Dumbledore entramando un plan para engañar a Voldemort, creo que era o espía de Ron e Hermione. Algúns son libros Momo, libros de Jerónimo Stilton están bastante ben. O señor Dursley sentaba sempre dando a espalda á fiestra no seu despacho da novena planta. Se non o fixese así, podería ter dificultades aquela mañá para encontrarse nos trajes. Non viu os mouchos voando a plena luz do día, aínda que a xente da rúa si que os viu. Sinalaban para eles e miraban ca boca aberta moucho tras moucho voando sobre as súas cabezas. Os niños